O son dos cencerros anuncia cada luz de entroido a chegada a Salcedo do Oso, unha das figuras máis ancestrais en Galicia destas festas. E como reciben as dúcias de veciños que se dan cita nesta localidade do sur da provincia de Lugo? Con mucho nervio, ¿sabes? Porque es algo que gusta, pero que a la misma vez da miedo, porque, no sé, con todas las trastadas que hace y todo, ¿sabes? Es un miedo que no te lo puedo explicar, pero es algo que me gusta. O obxectivo do oso, que sae da cova na que hibernou durante meses, é dar a benvida a primavera tiznando cunha mezcla de cinza e auga a todos os presentes. E con esa tinta, digamos, que che dá, que te purifica ata o ano seguinte. Pero non traballa só. Conta con 14 criados, os que máis se resisten acaban no chao, e algúns mesmo en panos menores. Intentar escapar, pero ao mesmo tempo queren ser pintados, porque según dixe a lenda que dá suerte ser pintado pelo oso. Outros prefiren non resistirse. E convencelo con boas palabras, aínda que sen éxito. Yo le ofrecí matrimonio, le ofrecí hacerle 7 ositos, le juré amor eterno, pero no hubo manera. Caí en sus redes. Pero ninguén se quita a pintura ata que acaba a festa. No, si non, que queres que me vou a poñer así? Ahora teño que conservar esta estética. A súa zona está a gañar cada vez novos adeptos. Porque non la han aconsejado, nos dijeron que era algo diferente, que había que vivirlo. Outros repiten. Es la tercera que vengo, porque me gusta, me parece así como muy ancestral, un carnaval diferente. Descoñécese a orixe desta tradición. Crese que naceu co mesmo pobo. Algúns antropólogos falan mesmo do Paleolítico. De feito, os vellos, máis vellos do lugar, recordan que os máis vellos xa lle falaban do oso. E hai oso de Salcedo para moito tempo máis. E a mellor proba é a versión infantil desta festa que garante o relevo xeracional.